Ola, que tal? Benvidos. Con 4 analistas abordamos hoxe a actualidade de Santiago, de Galicia e de España. Acompáñanme nesta mesa e tamén a todos vostedes Marta Álvarez, que tal, Marta? Hola, moi buenas tardes. Virgilio Costas, que tal, Virgilio? Moi ben. E pola outra banda, Xosé Sánchez Bugallo, que tal, Bugallo? Estupendamente. E Xesús Veiga Buxán, que tal, Suso? Ben, gracias. Ben, pois, como é costumbre, empezamos por Santiago, que é o máis próximo, e estes días, concretamente o día 13, creo que a próxima semana o martes, cúmplense 2 anos desde que a nova corporación, desde que esta corporación tomou posesión dos cargos e que goberna en minoría Compostela Aberta. Eu lles vou a pedir aos contertulios que me fagan así un balance destes 2 anos e tamén, ao mellor, unha previsión do que pode suceder nos 2 que veñen. Quería empezar por Pepe Bugallo, porque, aínda que leva alonxado da alcaldía unhos anos, pero, bueno, agora como paseante pola ciudad tamén ten unha visión seguramente distinta e interesante, non? Bueno, hai un dito que di moito ruido, poucas voces. Pois eu creo que non houve demasiado ruido, houve menos de cais do que se podía esperar ao principio, e noces, pois, en realidad, ninguna. É dicir, que eu creo que son 2 anos nos que non houve, afortunadamente, eu creo que eso o poño nun elemento positivo, non houve escándalos, non houve determinadas cousas, máis alá de problemas tan concretos como os que acaban de suceder nos últimos días, que supoño que falaremos máis adiante, pero desde o punto de vista das realizacións prácticas, se eu me poño a pensar en algunha realización práctica concreta, pois a verdade é que non se me ocorre ninguna. É dicir, abrimos escenarios, imos a municipalizar servicios, escollemos 2 servicios, un que non vence a concesión hasta a legislatura próxima, por lo tanto non hai nada, que é o da auga, e outro que é o da grúa e da hora, que non é un servicio nin esencial, nin de prestación obligatoria, que tampouco sei en que punto está ahora mismo, pero me parece que o da municipalización non lle vexo moitas perspectivas. Curiosamente, en este mesmo tempo, vence o servicio de recollida de lixo, o de transporte urbano, e outros moitos que son esenciales, prestación obligatoria, e todos esos están en situación de prórroga, ou dos centros socioculturales. Por tanto, creo que afortunadamente non demasiado ruido, pero desgraciadamente creo que poucas noces, e por non falar do proxecto da ciudad ou da propia promoción da ciudad, que eu creo que brillan pola súa ausencia. Así nesta primeira ronda, Marta. Sí, bueno, yo... Marta tamén foi concelleira, hai máis anos, pero tamén sí, yo tengo ben claro que ha sido un fiasco para muchos ciudadanos que votaron a Compostela Aberta. Yo creo que estos 2 años hubo, no sé, una falta de proyecto, una falta de transparencia, una falta de gestión. Es decir, estamos siempre en lo mismo. La gente se apunta para ir en una lista a las elecciones municipales, perdón, sin idea de haber gobernado la ciudad, sin idea de haber hecho una gestión, no sé, en un negocio, en un trabajo. Entonces, claro, ¿qué pasa? Salen elegidos, llegan al ayuntamiento y no tienen ni idea. Es decir, porque yo parto de la base de que nadie hace las cosas mal porque quiere hacerlas mal, pero las hace mal por incompetencia, porque no tienen capacidad de gestión, porque no saben gestionar. Y yo, en este equipo de gobierno, es una de las cosas que he hecho en falta, y parece que es un equipo de gobierno que no sabe gestionar y que las pocas cosas en las que se mete le salen mal, porque las plantea mal, y luego hay cosas importantes para esta ciudad en las que no se mete porque no sabe cómo. Ben, Suso, o fío do que decía Marta, bueno, é un goberno en minoría, e iso mellor tamén ten algunha influencia, e despois, bueno, eso é a aportación miña, a opinión miña, de que o mellor non, digamos, que se fixe unha candidatura non para gobernar, sino pensando en que se iba a estar na oposición. Pode ser. E ao mellor eso xenera tamén algún retraso á hora de xestionar. Teñamos presente que hai 2 anos, no caso concreto de Santiago, ainda que non foi só aquí, tamén ocurriu mesmo en Coruña e Ferrol, sobre todo, houbo unha situación chamativa, a saber,
o Partido Popular, que tiña maioría absoluta nesas 3 cidades da provincia da Coruña, fracasou nas eleccións municipais, perdeu a maioría absoluta, e pasaron a ser gobernadas por unhas forzas, Compostela Aberta no caso Compostelán, Marea Atlántica e Ferrol en Común, que non figuraban nos pronósticos como eventuais candidatas a gobernar esas cidades. Outro problema é que podía falarse dunhas candidaturas dunhos gobernos de coalición, como o verano pasado, con presencia do Partido Socialista do BNG, e eventualmente desas novas candidaturas. Pero o que sucedeu non estaba previsto. Ben, entón, claro, é certo que os votantes, polo que se ve naquel momento, non pensaron tanto no que decía Marta da acreditada capacidade para xestionar como querían introducir algo diferente, porque, digamos, o que había estaba desgastado, profundamente desgastado. E eu, neste sentido, pasado 2 anos estando no Ecuador, máis alá da miña opinión personal, que tamén a teño, e que seguramente tamén a direi, eu tomo referencia, porque creo que hai que tomala, dos inquéritos. Non é porque eu coloco os inquéritos como palabra divina, que non o coloco, pero aquí só coñezo un inquérito sobre estes 2 anos municipais, feito recentemente. E, curiosamente, nese inquérito si se constata que, en xeral, en toda Galicia das cidades, pero concretamente en Compostela tamén, hai un certo desgaste de quen está gobernando, é normal, pero o que si se constata tamén é que a oposición non é capaz, ou non está sendo capaz de proyectar unha credibilidade social que o proxecte como futura alternativa. Entre outras cuestións, porque un dos partidos que forman parte da oposición, ali onde non goberna, claro, isto non vale para Vigo, obviamente, que é o Partido Socialista, presenta síntomas nese traballo demoscópico dun preocupante desfondamento. Pero o Partido Popular tamén dá mostras de que non, de que, digamos, está bloqueado, digamos, non aproveita ese eventual desgaste. Eu, particularmente, para expresar a miña opinión, eu creo que no caso de Santiago a fortaleza principal do goberno municipal radica en que non hai ningún episodio de corrupción vinculado a él. E isto, nos tempos que corren, é un activo político, ao meu ver, de gran valor. A súa debilidade? Pois sí, unha pouca capacidade de xestión, froito da súa inexperiencia, e eu engadiría outro problema que conecta con 2 das forzas da oposición, e é que Compostela Aberta, Partido Socialista e BNG, ao meu ver, tiñan que ter sido capaces de entenderse moito máis do que se entenderon. E máis, eu son dos que creo que aquí en Santiago debera haber, tal vez ocurra na seguinte legislatura, debera de haber un goberno de coalición ou polo menos un acordo de legislatura entre estas forzas que acabo de nomear. O non existir isto, indirectamente se está beneficiando o Partido Popular, porque nese sentido, nas forzas da oposición, eu creo que a estrategia do Partido Socialista e do BNG ten un serio problema, e é que o eventual afundimento de Compostela Aberta daqui a 2 anos, se é que sucede, vai ter un principal beneficiario, que é o Partido Popular, pero non o Partido Socialista nin o BNG. Entón, isto é unha cuestión que debían reflexionar estes 3 actores de cara ao futuro ahora que estamos no Ecuador. E agora a visión dun xornalista. Bueno, a verdade que concordo en gran parte con todo o que se dixo xa, é dicir, eu creo que este equipo de goberno adoleceu de moita bisoñez, que disculpable, pois, por un pouco, porque eu creo que tampouco estaba nos seus pronósticos facer un equipo de goberno de entrada na lista para gobernar, pero, bueno, chegaron ao goberno. Xa teño dito aquí que eu creo que o Partido Socialista e o Bloque deberon de buscar sempre o acordo con Compostela Aberta para facer un goberno de coalición de entrada, porque lle vai a perxudicar, dende logo, o Bloque e o PSOE están na oposición facendo esa posición débil que están facendo, porque critican, pero logo apoian os presupostos, o sea que, ao final, están lle dando carta blanca. E ben é certo que a bisoñez xa pasou de disculpa, non? Agora xa teñen que empezar a facer algo. Concordo en que non se lle albisca un proxecto de cidade de futuro, salvo, bueno, algúns anuncios durante a campaña de remunicipalizar e todas esas cousas, pero logo a realidade é o que é.
é dicir, os compromisos legais e contractuais hai que cumplilos e non se pode cambiar o curso da historia así da noite para a mañá, pois sobre todo porque na administración pública hai un reglamento e unha lei que hai que cumplir e non é doado. E despois eu creo que o problema de cara aos próximos 2 anos tampouco a oposición está tirando partido desa presunta debilidade do goberno, non? Eu creo que sigue a frase de Pepe Bugallo de pouco ruido e menos noces todavía é o adecuado, non? É dicir, si logo dices, bueno, algo de ruido hai, bueno, comparado con quen? Entonces se botas a vista atrás parecen moito millores do que son. Ese é o problema, que ao final estamos xustificando un goberno feble polos 4 anos que pasaron, que con 3 alcaldes e con certos comportamentos de dudosa, polo menos, ética política, non? E entón, eu creo que é o que está salvando ahora mesmo, tanto no caso de Santiago a Compostela Aberta, e como decía Suso, no caso tamén de Coruña e de Ferrol, non? Eu creo que a oposición, si quere, calquera dos 3 partidos, si quere cambiar o que está ahora mismo, tendrá que facer moitos esforzos e facer un proxecto non só de criticar o goberno, sino presentando unha alternativa seria e solvente. E iso de momento non o vexo. E neste sentido, e collo o último que decía Virgilio, o Partido Popular presentou, tamén o traía aquí no guión, Agustín Hernández presentou esta semana nun pleno unha serie de propostas de grandes proxectos, digamos, para a cidade, e como, bueno, un pouco nese afán de oposición constructiva, non só de criticar, sino tamén de presentar proxectos. Desde Compostela Aberta, pois, lle contestou, entre outras cousas, que esa labor correspondía ao goberno, non á oposición. Pero, bueno, non sei como veis esta iniciativa, se é novedosa, se é como unha especie de moción de censura, ou nas mocións de censura e hai que presentar un proxecto, non sei se pode calificarse así, Bugallo. Bueno, sempre me toca empezar. Bueno, non hai Isto toma conta de un tema que había, que está no regulamento, que é obligatorio, que é o pleno do Estado do municipio, que é obligatorio facelo todos os anos, no que o goberno debe rendir contas da xestión desenvolvida o ano anterior e presentalo proposta para dos obxectivos e das tarefas para o ano en curso. A verdad é que iso, hai que dicirlo, que Onda Roa cando entrou non o celebrou, Ángel Currás tampouco, Agustín tampouco, e Martiño Noriega, polo que vexo, tampouco. Entón, pois aí toma cartas no asunto o Partido Popular e dice, bueno, pois xa que o alcalde non toma iniciativa, ímola tomarnos, e nos presentamos unhas propostas de acordos que hai que adoptar e de decisións que hai que tomar e de compromisos que hai que asumir para o que resta de legislatura. A mí me parece bastante razonable o que fixo o PP en ese sentido, máis algo do contido, que tampouco o coñezo en profundidade, me parece razonable desde un punto de vista propositivo que se faga eso. Claro, Compostela Aberta di, oiga, isto é a labor do goberno, non da oposición, tamén é razonable, pero oculta que o goberno non o fai. É máis, xa tiña que ter celebrado os 2 plenos e non celebrou ningún, nin se a Misca que o vaya a celebrar e que vaya a presentar as súas propostas. Entón, non prospera, Compostela Aberta vota en contra, co voto de calidade do alcalde o rexeita, os outros 2 grupos, como di Suso aí, en esas augas intermedias se absteñen e quedamos todos a velas vir. A verdade é que todo isto empeza a transmitir unha imaxe preocupante. Sinceramente, houve 4 anos terribles, porque eu creo que o de Gerardo e Currás foi terrible, non teño a mesma opinión, eu digo con absoluta franqueza do tempo de Agustín, pero do de Gerardo e Currás, creo, sobre todo de Gerardo, foi dunha destrucción masiva, pero ahora son 4 anos nos que non arrancamos, e unha ciudad que perda 8 anos é moito perder, porque outras cidades se están movendo e nós que estábamos nunha posición privilexiada nos estamos quedando aí atrás. E tamén hai que dicilo, o que é a xestión ordinaria, o mantenimento ordinario da ciudad tampouco está sendo gran cousa. Pronto, se fallan os obxectivos estratégicos, porque non estamos neles, se falla a planificación, se falla o día a día, a verdade é que
eu creo que hai que reflexionar. É dicir, eu son consciente das debilidades e dificultades que ten o goberno municipal e das debilidades e dificultades que ten a oposición, pero sinceramente penso que desde ese punto de vista estamos nun dos peores momentos da democracia, porque estamos sumando tempo perdido a tempo peor que perdido, e empeza a ser moi complicado. Bueno, seguimos o orden ou faláis quen quere? Sí, bueno, yo es que estoy de acuerdo, Sí, es decir, vamos a ver, el equipo de gobierno dice que, en fin, que no acepta nada porque son ellos los que tienen que presentar las propuestas. Pues de acuerdo, pero mire usted, si usted no las presenta, lo que debería es agradecer a una oposición que le da ideas. Bueno, porque el otro día se presentaron 18 propuestas. Que unha das funcións da oposición é tamén facer Claro, propostas pues te de digo, goberno. decir, oiga, no me diga usted que no me acepta ninguna. O que se dice de porque impulso, ¿no? Yo soy el que tiene que decidir. No, mire usted, es el que tiene que decidir. Pero yo puedo sugerir. Ya digo, eran 18 propuestas. 18 propuestas interesantes. Puede rechazar algunas, pero puede admitir otras. A mí ese por sí y ante sí, basta que lo diga el PP para que yo diga que no, me parece y siempre me pareció, no solo en esta ciudad, sino en otras partes, un infantilismo. Si lo dice el PP, pues yo voto no. Bueno, irracionalmente. Eso es todavía un chip que tenemos que cambiar, ¿no? Lo mismo que el PP si lo dice el otro. Es decir, no, es completamente absurdo que porque lo diga el partido político de enfrente, tú digas que no, porque hemos visto situaciones en donde antes de conocerse el documento ya se decía que no. Entonces, claro, esto, oiga, pero mire usted, espere que aún no se lo expliqué, aún no lo leyó. ¿Cómo me dice que no? Entonces, a mí me parece, sinceramente, que incluso sería de agradecer, aunque no lo manifiestes explícitamente en el Pleno, pero retoma esos temas y dice, hombre, pues efectivamente aquí y aquí y aquí estos pueden tener razón, vamos a intentar hacer algo. Porque a mí me parece que esta ciudad está paralizada como nunca lo estuvo, y es una pena, porque estamos perdiendo oportunidades. Bueno, vamos a ver, aquí hai tres persoas que fomos parlamentarias no Parlamento Galego, e isto é un que por sofrir. Bueno, tú fuche testemunha non de cargo, sino de análise de que, por exemplo, no Parlamento Galego, dende hai moito tempo, está instituído un debate do Estado da Nación, ou do Estado da Autonomía, se queira falar, ou de política xeral. Política xeral, o nome. Política xeral, o nome oficial é ese, algúns lle chamamos de Estado da Nación, pero eso non. Que habitualmente é un intercambio de puntos de vista, pero que ten unha mecánica na que a oposición presenta 40.000, isto é unha cifra retórica, propostas, o goberno, que eu vivín, sempre a maioría sobre todo do Partido Popular, aproba de 40.000 0,03 e ademais, bueno, o mellor os razonamentos igual non son no, pero no, estámoslo facendo, non te preocupes. É dicir, non nos extrañemos en xeral que hai unha dinámica na política que a mí non me gusta, non me gustou, no, pero non a descubro agora no Concello de Santiago co goberno de Compostela Aberta, por favor. Non nos rasguemos as vestiduras, como decía aquel inefable presidente de Compostela, sino non, eso sempre ocurriu. Está ben que ocurra? Non. Vale, pero en parte porque ocurre, eu teño unha hipótese, por que ocurre aquí agora especialmente? Vaya por diante que a mí me gustaría que houbera un pleno anual de debate da situación política municipal, por suposto. Ben, pero por que non? Porque eu creo que estes 2 anos, e tal vez isto non se dixo ainda aquí, ou vou non decir eu, e non quero decir que estedes de acordo, houbo, ao meu ver, unha excesiva belixerancia contra o goberno de Compostela Aberta. Belixerancia interna e externa. Eu non lembro un goberno municipal de Santiago, e aquí tivemos un alcalde que tiña unha oposición, como era o Partido Popular, gobernaba en coalición, eu non me lembro unha belixerencia mediática, vamos a decirlo así, dos creadores de opinión, tan forte, por exemplo, contra ese goberno, que ele encabezaba, como a que agora vin en 2 anos. Isto é lexítimo, por suposto que é lexítimo. Vivimos nunha democracia, e non só en unha democracia onde se dica hai o cuarto poder, que o cuarto poder é a prensa. Por suposto, eu non o discuto. Agora, teñamos presente este clima, porque este clima, desde logo, favorecer non favorece que haxa
un eventual acordo entre todas as forzas en favor de unhas políticas para Compostela. Engádolle un asunto máis que antes xa citei. Como hai unha situación que eu creo que non debeu existir, pero que se dá, de, digamos, excesivo enfrentamento, ao meu ver, entre tres forzas políticas, Compostela Aberta, Partido Socialista e BNG, que teñen a súa fonte de votos en sectores que non discrepan moito, e máis, se un vai analizar os programas electorais desas tres forzas, en dous casos atopará un 90% de coincidencias, Compostela Aberta e BNG, e co Partido Socialista igual o 60% ou 70% de coincidencias. Non se entende o nivel de belixerancia que eu, como observador, constato que se dá en ocasións entre esas tres forzas. Claro, eso é un elemento a maiores que dificulta o asunto. Con todo, bueno, os votantes, os cidadáns, valorarán as posicións de todo o mundo. Sendo certo, o teu razonamento, eu creo que realmente é a justificación. O meu modo de ver, hai un problema de cultura democrática. Porque parece que se aceptas a un partido da oposición unha iniciativa, parece que é unha mostra de debilidade. E a resposta de iso nos corresponde a nós, non, é dicir, correspondelle a calquer grupo municipal facer iniciativa de impulso. Eu outro día encontreime cun alcalde, que non vou dar o nome, que gobernaba en maioría absoluta, e agora goberna sin ter a maioría absoluta, e díxome, si volvo a gobernar con maioría absoluta, gobernarei como agora, porque a verdad é a mellor maneira de gobernar. E me quedei, e dicir, bueno, pois é unha gran lección de democracia aprender que en minoría tamén se pode gobernar, porque algúns, pois exemplo, o alcalde de Vigo parece que sempre tuvo maioría absoluta, non? Tuvo minoría absoluta, tuvo minoría e gobernou e chegou a maioría absoluta. E outro alcalde que nunca tuvo maioría absoluta e leva xa gobernando do ano 99, e eu creo que o que fixo na cidade de Pontevedra, Lores, pois por lo menos é reconhecido por premios internacionais. Pero tivo goberno de coalición, Bueno, por lo menos un goberno de coalición. Pero supo facer eso. É dicir, e eso é saber gobernar en minoría. E ao final, pois, ten o respaldo da cidadanía. Se tes un goberno de coalición, non gobernas en minoría. E eu sempre poño de exemplo da cidade de Pontevedra, que todas as cidades están baixando en población, e a cidade de Pontevedra subiu casi máis dun 20% de población desde o ano 2000. Supoño que estarán facendo a cidade atractiva para vivir. Desde logo, para eso. Sí. Me gustaría decir unha precisión, non sei se é posible. Falaba o uso da belixerancia interna e externa. O da externa non vou falar, pero porque pode que teña razón, pero na interna discrepo profundamente. Este goberno municipal aprobou todos os orzamentos en minoría. Todos están aprobados. Eso é moi contradictorio cunha belixerancia interna. Este goberno municipal, incluso por la situación peculiar do PSOE, a suma de Compostela Aberta máis Bloque está dando maioría, co voto de calidad do alcalde. Quer dizer que está gobernando con tranquilidade, está sacando todas as súas propostas adiante. O problema é que non hai propostas, ou moitas das propostas que hai non se materializan. Vou poñer un exemplo. O Partido Socialista no mes de xullo, creo lembrarme, do ano 2015, hai 2 anos, hai unha normativa que aprobou o Partido Popular, desde o meu punto de vista demencial, que en Santiago, hai moitos anos xa, prohibiremos todos os paneles publicitarios, os grandes paneles nas entradas da ciudad, e aprobou un cambio total, modificando o plan xeral, plan especial e a ordenanza para que, entre outras cuestións, se poden autorizar paneles luminosos de 4 metros de altura nos tellados dos edificios. É unha tolada. Nunha cidade como Santiago, a mí me parece un disparate completamente. Afortunadamente, a crisis económica fixo que ninguén pedirá a día de hoxe licencia para instalar de algún desos paneles, pero como a pida, está permitido e un acto arreglado van a ter que dar. No mes de xulio de 2015 se aprobou por unanimidade do pleno que había que modificar esa ordenanza e quitar eso. Pasou ano e pico. Non se levou a modificación. Volveuse a aprobar de novo no pleno por unanimidade que había que modificar eso. Non se levou outra vez ao pleno e por terceira vez volveuse a aprobar por unanimidade. Por tanto, hai unha unanimidade de cousas que hai que facer
Pero moi ben, pero é incapacidade de redactar 12 líneas pero eso sé, para modificar eso. admito, non teño ningún elemento digamos, fáctico para decir, pero eu o que digo é, se iso é así, e eu sei desde que óptica falas ti, e non é porque non son un detective, pero o que non, é evidente, tú non ocultas. O que non entendo é, pero tú non crees que, por exemplo, conseguir que haxa unha millor xestión, cando é manifestamente mellorável, non sería máis realista e millor facelo desde unha colaboración gubernamental? É que, perdona, é que, porque o outro é demostrar, non, é que, porque, por exemplo, o Partido Socialista en Santiago que quere demostrar? Que Compostela Aberta é incapaz de gobernar. Moi ben, imagínate que o demostra, que contribúe a demostralo, non só el, pero que contribúe a demostralo. O lóxico que ocurrirá, e non me vou a equivocar moito, o que pode ocurrir dentro de 2 anos, é que Agustín Hernández, se sigue sendo candidato do Partido Popular, o millor, porque nin así é seguro, pero o millor obtén a maioría absoluta. En aquel momento, o Partido Socialista podrá decir, ves, xa decíamos nós, a culpa de que teña a maioría absoluta o Partido Popular é a ineptitude de Compostela Aberta. Vale, moi ben. Entón, a política é así. No, pero atendo unha cousa, mira, eu... Igual é así, igual é, prefiro que para que non ganes tú, me da igual que gane aquel. Eso tamén o coñezo na política, eso tamén o coñezo. Déixame contar unha cousa, a mí me contaron os meus compañeros do Grupo Municipal Socialista, espero que non me mentiran, que a primeira reunión que tuveron con Compostela Aberta, que Compostela Aberta quiso que se celebrara con luz e taquígrafos no casino da cidade de Santiago, chegaron á reunión e tan pronto se empataron, Jorge Duarte, creo que encabezara a delegación, dou o nombre, porque para que se poida contrastar se é certo ou non, dixo, a Asamblea de Compostela Aberta decideu que o PSOE non debe estar no goberno. Eu dixen, moi ben, pois estamos fora. E nos entendemos que os ciudadanos tamén nos votaron para que estuvera fora. Pero claro, non lle botes a culpa aos demais. No, eu non boto a culpa, eu non boto a culpa a nadie, a nadie en concreto. Ou a apertura da negociación. Entonces, a que vimos aquí, fíjate que... Si é que eso era o que vos... Eso era... Os votantes socialistas dicindo que un goberno de Compostela Aberta. É que eso era un pouco... Pois vimos a pedir o voto, ides a votar a favor da investidura de Martiño. Hombre... Non é que vos iba a preguntar eso, porque eu teño, creo recordar que, polo menos tanto o PSOE como o Bloque tamén o decía, que daba a sensación de que querían gobernar solos. Non sei se é certo ou non. Querían non. Eu creo que expresaron claramente de que querían gobernar solos. Eu creo que sí. Bueno, pero chegados os primeiros presupuestos tamén se lle pode decir hasta aquí chegamos, non? É dicir, o que dis... O profesor Vega ten unha base e é certo que ao final o que vai a gañar é a outro partido que presentou unha alternativa máis solvente. Claro, normal é que o PSOE que gobernou en Santiago durante tantos anos presentara un proxecto como para quitarlle os votos a Compostela Aberta dentro de 2 anos e ser eles a alternativa de goberno. E o mismo debería facer o Bloque, que tamén se chegou a ter máis representante dos que ten agora mesmo, non? Que ao fin e ao cabo Compostela Aberta parece que se nutre da caída desos 2 partidos, non fai falta ser un experto en matemáticas para facer ese cálculo. Dende logo, eu creo que legítimamente poden facer oposición, pero tamén unha oposición máis constructiva, porque non, salvo votar nos presupostos, nunca máis fan nada constructivo, ou a percepción que eu teño. E máis concreta, porque sabes que pasa? O sea, te dá unha impresión, como te diría, porque dicen, tiene usted razón, pero yo voy a votar con estos. Oiga, o sea, usted me está dando la razón. Pero sabes que pasa, Marta? Que, digamos, o Partido Popular está atrapado, digamos, e o resto tamén. Cada un está atrapado no seu labirinto particular. Pero o labirinto particular do Partido Popular é que, claro, o que acaba de presentar nese pleno sería, digamos, o que o PP, o Partido Popular, lle gustaría que fora o programa dunha eventual moción de censura, encabezada, lógicamente, pola segunda forza política que é o Partido Popular. No, nesta ocasión, digo, a congruencia dun pleno destas características sería eso, é unha escenificación dunha pseudo non se entenda despectivamente, dunha pseudo moción de censura. Claro, o problema é que a moción de censura é inviável. É inviável, porque non é factível que haxa un acordo político entre o Partido Popular e o Partido Socialista, que, por certo, según contaron as crónicas do momento, fai 2 anos, intentouse.
non digo por parte do Partido Socialista, pero alguén o intentou. Alguén o intentou dende, digamos, o universo da política e dende o universo, vamos a decirlo así, cidadán. Intentouse que houbera un acordo, non de goberno bipartito, Partido Popular, Partido Socialista, pero sí que houbera un acordo que permitira que o Partido Popular ou eventualmente o Partido Socialista, isto díxose. Eu estuve aquí nunha tertulia onde alguén incluso dixo, alguén que non vou citar o nome, pero... Eso dixo o presidente. O presidente? Da Xunta, sí. No, e non só o presidente, Xosé, digo eu porque un amigo teu e conocido meu o dixo aquí nesta tertulia e dixo que houbera intentos, non dixo que eso se chegara a tal. Bueno, digo isto, aquelo non foi adiante, non podía ir adiante, creo eu, sinceramente. Non houve unha idea que dou o presidente da Xunta que era que o Partido Socialista votara o Partido Popular. Pero non se vota gratis, hai que votar un acordo político. Pero, lógicamente, o Partido Socialista... Creo recordar máis ou menos eso e que Agustín Granz con desmentido. Non se vota gratis, eu creo que Rajoy é presidente gracias a un voto gratis do Partido Socialista, non? Sí, pero está moi ben a corrección. Unha extensión... Perdona, unha abstención e un Partido Popular que ganou as eleccións, que iso é moi importante. Unha cuestión é que se facilite que asuma o goberno quen ganou as eleccións e outra cuestión distinta é que se le dé a volta para cambiar. O comportamento de Podemos tamén justifica a situación esa, non? É dicir, Podemos tamén preferiu a división da esquerda antes de un goberno de esquerda. Cando falades de que a oposición tamén débil ou ten carencias, claro, das unha situación un pouco tamén especial polo tema do Partido Socialista, non? Que eso un pouco, pois, perturba toda esta... Ni se incorpora, ni deja que se incorpore, ni... Es que, vamos a ver, kafkiana. eu partí na miña primeira intervención de significar que fora un resultado especial porque, digamos, efectivamente, apareceu unha forza nova, unha candidatura que antes non existía, cunha, nada menos que a forza máis votada, nada menos. E o afundimento do Partido Socialista foi moi grande. Entón, ese, claro que é un factor moi relevante, ademais, nunha cidade donde o Partido Popular gobernaba, 4 anos e logo algo antes, pero, digamos, o Partido Socialista estivera gobernando en solitario ou en coalición moitos anos. 27. Sí. Por eso. Entón, era unha cidade, por así decirlo, municipalmente falando, en termos electorais, era do Partido Socialista, si cabe falar así. E xustamente ese partido no ano 2015 sufriu un afundimento. Claro que é unha circunstancia. Bueno, houve tamén muchas razones. Bueno, eu non entro nas razóns, pero digo, é unha circunstancia extraordinaria. Eu refirme á situación posterior, porque eso é conocido. A situación posterior, donde era o Partido Socialista tiña a chave, porque tiña 4 concelleiros, e entonces, tendo a mellor a metade dos concelleiros, tiña moita máis influencia que na etapa anterior, porque podía condicionar a acción de goberno, pero houve este accidente, o que fose, hai unha laguna importantísima na legislación. Iso é unha situación impresentable. Claro, pois eso é... É dicir, a lei exixe que unha persona para tomar posesión, se é funcionario da institución, ten que pedir a excedencia. En este caso, unha persona que é funcionario da institución dice, bueno, eu non pido a excedencia, salvo que se me garantice outro posto, e como non pido a excedencia, tampouco tomo posesión. E entonces, que pasa? Pois resulta que non pasa nada. O que di a Xunta Electoral Central é que debe ser convocado en todos os plenos e se non comparece ao longo de toda a legislatura, pois é que non comparece. Pero por eso te digo que habría que reformar eso e dar, digamos, un tiempo. Xa pasou máis veces. E por que non se cumpre esa condición? Si usted... darlle, porque o que quere é unha dedicación exclusiva, non? No, quiere la portavocía e la exclusiva e... E despois quítase. Porque hai unha situación moi sencilla, porque a portavocía no Grupo Municipal Socialista, como calculo que en calquer outro grupo municipal, se elixe. E os resto dos compañeros non están de acordo con elexilo el de portavoz. Por lo tanto, ten un problema. Es un problema... O que é impresentable a situación, desde o punto de vista práctico, porque ten dúas consecuencias. Unha, que hai 2.000 ciudadanos aproximadamente, que é o que hai detrás de cada concelleiro, que se quedaron sin representante, e a segunda, porque hai unhas matemáticas electorales que quedan profundamente alteradas, porque efectivamente é un voto que equilibraba ou desequilibraba en unha dirección ou outra, e que desaparece. O fiel da balanza non hai. Prevalece o voto de calidad do alcalde.
Pasamos a outro tema tamén de Santiago, a raíz do desaloxo da Casa da Algalia, da pasada semana. O próximo sábado está convocada unha manifestación en Santiago, e, bueno, témese ou hai de que poda haber incidentes, non? Non sei como vedes vos. Aí, ademais, bueno, a posición eu creo que de Compostela Aberta, que non sei se se definiu aínda sobre a súa participación ou non. O alcalde dixo que estaba esperando a que se definise Compostela Aberta, que sería a súa posición. Pero, bueno, hai certo temor, polo menos nalgúns sectores da cidade, Marta, para non empezar sempre por lugar. Lo que yo sé hasta ahora es que parece ser, primero, que no han pedido permiso para la manifestación. Hombre, si no piden permiso para ocupar unha casa, van a pedir permiso para manifestarse. Pero, sería unha contradicción, ¿no? Pero eso es lo que hay que hacer, ¿no? Ainda que hai unha cuestión técnica, a ver, creo que ni siquiera hai que pedir permiso, hai que comunicarlo. Bueno, comunicarlo, bueno. Pues de momento el delegado dice que no, que él no recibió de momento ninguna información ni nada. Bueno, yo creo que se está enrareciendo mucho el ambiente con ese tema. Y es algo preocupante, porque parece ser que van a venir pues gente de fuera, de otras ciudades de Galicia o de otros pueblos, y ya sabemos que desde el punto de vista de Compostela Abierta, las fuerzas del orden siempre son represoras, porque a mí me hace mucha gracia eso. O sea, la policía siempre es represora. Yo creo que hay ahí un complejo oculto desde la época de Franco, que todavía, en todos estos años que llevamos de democracia, no se asimiló. Es decir, porque el otro día las fuerzas del orden lo que hicieron fue cumplir un mandamiento judicial. Y yo no estaba allí, pero conozco a gente que estaba, y me parece que los insultos, el escupirles a los policías, el acordarse de su madre y no sé cuánto, pues también fue bastante común. Claro, oye, todo el mundo tiene su aquel. Y que fue pues más la reacción de la policía excesiva, pues no lo sé, porque ya digo, yo no estaba allí. Pero realmente con estos individuos, a veces, porque había bombas incendiarias, entre otros instrumentos. O sea que me parece, no sé, yo creo que a mí me preocupa que se aproveche para armar follón. Me preocupa que los de siempre, que realmente son 4, intenten en una ciudad tranquila como es Santiago, pues desestabilizar un poco el sistema, porque no nos ayuda nada, y muchísimo menos en toda esta zona antigua, que los peregrinos están viendo el follón. Y el otro día hubo terrazas que hubo que desalojar, hubo sillas que volaron por los aires, hubo mesas tiradas al suelo, etcétera, etcétera. Entonces, a mí me preocupa, sinceramente, me preocupa. Sí, Suso. Bueno, primeiro, non é a primeira nin será a derradeira manifestación en Santiago que de entrada potencialmente ofrece eventuais problemas do que se chama de orde pública ou de prácticas violentas, que eu son o primeiro e vaya por diante de rexeitar total e absolutamente. Non é a primeira vez, non será a derradeira, digamos, isto forma parte, digamos, da paisaxe dun sistema democrático, por máis que nos poda disgustar que haya algúns sectores xuvenil neste caso, fundamentalmente que sexan... Bueno, xuvenil... No, sí, básicamente xuvenil, proclives ao exercicio da Tantos, violencia. 40 e tantos. Entón, como tú non estabas ali, pero parece que coñeces a edade dos que estaban. No, porque conozco a gente que estaba y vi las fotografías. Bueno, no, pero, y desde luego niños jovencitos no eran. Por las fotografías é difícil saber a edade, xa te digo eu, eso pasa non só aí, en outros casos. Eu, digamos, dito eso, bueno, eu creo que eu respeto o dereito de manifestación, por suposto, respeto neste caso, en outros, con independencia do que, xa digo, sempre que non se practica violencia, con respecto do que da maior ou menor identificación que teña co que se reclama nesas manifestacións. Si quero engadir unha cousa que sale polas palabras de Marta. Vamos a ver. Dito isto que digo, a policía
pode cometer erros. Vamos, si estamos criticando claro ahora, sí. perdona, si estamos criticando a policía londinense, pero non, digamos, no Reino Unido, porque o seu traballo de prevención e de actuación neste no dispositivo nun asunto gravísimo, claro, moito máis grave, moitísimo máis grave que o que podemos ter aquí en Compostela, pois tamén se pode criticar eventualmente non os policías con nomes e apelidos, non, eu si critico pero o Axuntamento eu critico do lado dos non se puxo, eu non é a miña lectura esa, nada. Pues, Esa é unha conclusión, no. Bueno. Os responsables municipais poden opinar o que sexa, eu emito aquí a miña opinión. Eu creo que os corpos de policía teñen uns responsables, teñen uns mandos e teñen uns responsables últimos. O policía concreto que está ali fai o que lle ordenan. Entón, o que pasa é que se os que están arriba non repararon no perigo que tiña unha determinada manifestación, porque non repararon polo que sexa, non tiñan boa información ou pensaron que iba a ser dunha maneira e a de outra, e non fan un despliegue policial acorde con ese potencial peligro que teñen, pois é un fallo. Digo, en termos técnicos, é un fallo. É dicir, se tú desplegas 40 efectivos e o mellor tiñas que desplegar 80 en virtude de algo que tú tiñas que saber ou prever, é un fallo. É dicir, non pasa nada recoñecer que hai o erro. Pero que tienes que prever? Que los que están ocupando aquello van a salir con bombas incendiarias. Pois tens que prevelo, sí. Pois tens que prevelo. Pois, oye... Oi, perdona, como que oye? Pero e non ten que prever a policía londinense que hoxe en día, pero hoxe en día co que estamos vivindo, pero de que nos extraña, e isto é moito máis previsível que o de Londres, moitísimo máis previsível. No, es que eu creo que hai aquí unha posición de decir, la policía sempre tiene razón, e aquel que critica a policía es que está... No, perdona, eu digo, o que teño leído, escoitado, e algo coincidente co que acabas de dicir ti é, aquí hai el mundo es blanco e negro, é dicir, a policía sempre ten razón, e el que non apoye incondicionalmente o 100% a actuación policial, actuación, non os policías, a actuación policial, es un cómplice, ou está de acordo cos violentos. Non é así, a cousa non é así. Pero eu non he dicho eso. No, bueno, eu digo que o dixeras tú ou non, isto eu o teño escoitado casi literalmente como estou dicindo, e eu non estou de acordo con ese punto de vista. Virgilio. Eu entendo que a mellor pudo haber errores na actuación policial. O que eu creo que hai é errores políticos que se me preocupan máis. E, primeiro, o de sostenella do alcalde, por un quitamallá de que non fun informado, sostenella de agora avalar toda a súa estrategia defendendo... Que non tiña que ser. É un error de bulto. Porque Trias en Barcelona tuvo este problema e ao final acabou pagándolle aos ocupas e Ada Colau tuvo que botalos fora. E tuvo que afrontar unha crisis, e eso ten unha parte peligrosa. Logo hai outra parte que tamén, a min, a percepción que teño, e isto son percepcións, é que parece que tamén hai un ánimo de parecer que isto Santiago é unha ciudad compulsa, que tamén ten o seu peligro. Eu fai anos vivín a experiencia de que aquí había grupúsculo de exército guerrilleiro que se querían activar e estaba a policía investigando, logo chamabas ao Ministerio do Interior e decían que, bueno, que era un entretenimento que había aquí, pero que para nada preocupaba eso. É dicir, tamén é de crear a sensación de que Santiago é unha ciudad por un interés político, e a mí me parece preocupante, porque, como decía Marta, é dicir, só hai que pasear polo casco histórico de Santiago, está cheo de turistas, e turistas que pasean ca tranquilidade que é unha ciudad tranquila, é dicir, non é a sensación de ir a Londres e ver que está todo vallado, todo cheo de policías, que donde dices, bueno, isto xa non é a ciudad tranquila que eu coñecía, non? É dicir, ese é o problema. Se vamos a montar eso en Santiago, pois que sepamos que vamos a pagar unha reputación dura, e como se estenda de que Santiago xa non é unha ciudad cómoda para disfrutar da cidade, pois ten un risco importante. A mí me preocupa isto, me preocupa porque non é a cidade que eu coñezo. Sí.
Bueno, Pepe. a mí me gusta decir unhas cosas. Primeiro, o tema de ocupas en Santiago non é a primeira vez. A mí me tocou lidiar con un problema que era o da famosa Casa Encantada, que casualmente, porque o día este do lío, eu pasei por ali, iba a cenar e a picar algo por ali, e me atopei con algúns dos da Casa Encantada, que efectivamente pois xa pasaron como 15 anos e xa non son tan novos, non? Non sei se vos lembrades ali en Sar, que tamén tuvemos un pequeno lío. As novedades en este caso, e hai algunhas precisións que me gustaría facer. Primeiro, hai unha ocupación, hai un propietario do inmueble que recorre ao xulgado, hai un procedimento xudicial tan rápido como é habitual neste país, é dicir, meses ou anos, hai unha sentencia que non se cumple, hai un auto xudicial ordenando a execución da sentencia e ordenando as forzas de seguridade que desaloxen o inmueble, que é o que se produce o outro día. E iso se produce ás 10 da mañán. Eu casualmente pasei por ali ás 10 da mañán e me atopei con que estaba vallado, con que estaba a policía e con que estaban ali os propios colocando ese peche tan desafortunado que colocaron. Pero non había problema ningún, nin incidente ningún. Estaba todo con absoluta normalidade. Repito, 10 da mañán, 11 da mañán. O lío se monta ás 8 da tarde. Por lo tanto, son dos momentos completamente distintos. O do desaloxo, que estarían dormindo ou estarían fora, ali non había ninguén. Porque non había nadie cando bañaron. E o das 8 da tarde, que é a manifestación de protesta. Avisaos. A manifestación de protesta, aquelo non foi unha violencia que xurdira, porque eu vin ali docenas e docenas de botellines de Estrella Galicia, hai que decir que consumían un produto galego, pero docenas e docenas de botellines escachados, que efectivamente aquelo non foi froito de improvisación, porque non hai, a xente non vai cos bolsillos cheos de botellines de cerveza, supoño que convenientemente bebidos antes, para tirarlos ás forzas de orden, se non vai con esa intención. Por lo tanto, a policía actúa en cumprimento dunha orden judicial, e eu, desde logo, en caso destes conflitos, tendo a apoiar as forzas de seguridade e non os que montan o lío. Creo que hai que pechar filas coas forzas de seguridade, máis aló de que poidan efectivamente ter unha planificación correcta ou incorrecta, pero ninguén ten dereito a agredilos de, no, ustedes tenían que venir 80, como só vienen 40, les pegamos. Home, non é así. É dicir, efectivamente, o responsable da violencia é o que provoca a violencia. A mí o que me pareceu sorprendente por parte do goberno municipal é, primeiro, que avalase a ocupación. Hombre, neste país hai un dereito constitucional da propiedade privada e non pode salir a avalar que os señores ocupen a propiedade de unha persona sen autorización do propietario. Como o Concello non podría avalar que estes señores se metan no Centro Sociocultural do Romaño, que leva 2 anos pechado, e o podían ocupar perfectamente, entón, que os había que deixar ali ocupando o Centro Sociocultural do Romaño. En segundo lugar, non me pareceu prudente nin oportuno o salir condenando as forzas de seguridade e salir facendo declaracións que de alguna maneira podían interpretarse como un aval, que eu creo que esa non era a intención, digamos, dos que montaron este follón. E con relación á manifestación do próximo sábado, me parece que é de pasado mañán, hombre, eu estou seguro que as forzas de seguridade montarán o dispositivo que teñan que montar, pero en calquer caso a manifestación é o exercicio da liberdade de expresión. Por lo tanto, todo o que sea expresar unha opinión me parece xusto e razonable. Todo o que sea utilizar a violencia, a coacción ou a destrucción de bens de titularidade pública ou privada, eu creo que calquer persona ten que condenalo porque é a seguridade de todos. E dito todo isto, efectivamente, en Santiago os nosos problemas de seguridade, e iso era o que me pasaba no Ministerio do Interior daquela, eles non nos tomaban demasiado en serio. Porque eu tuve moitas discusións con un ministro do Interior, gran amigo meu, sobre o tema do exército guerrilleiro, de resistencia galega e todos os demais. E efectivamente eles, co problema de ETA, co problema do terrorismo islámico, pois les parecía que o noso era un tema de andar por casa. Ora, cando se voou a sede da empresa Puentes, afortunadamente o guardia de seguridade non sei que facía no coche en vez de estar na sede, pero gracias a Dios estaba no coche, pois se chega a estar na sede e houbera caído encima e probablemente a súa vida houbera peligrado. Quer dizer, que esas cousas mellor cortalas cando empezan e non esperar a que haya unha desgracia. Ben, pois ao principio anunciei que íbamos a falar de Galicia e do resto de España, pero non nos deu tempo. A verdade é que hoxe tiñamos moito que comentar sobre Santiago, e hoy temos aquí 4 contertulios expertos todos e que coñecen ben a cidade,
e entonces eu creo que acertamos dedicando o programa monográfico a Santiago, e para outra vez tiña previsto falar do Pastor, que tamén nos toca moi de cerca, tamén de Cataluña, pero hoxe non foi posible. Seguramente para a semana podamos, e tamén podremos comentar os resultados da manifestación deste sábado, que ojalá se celebre e se desarrolle con tranquilidade. Moitas gracias aos catro, a Virgilio, a Marta, a Pepe e a Suso, por estar un día máis con nós e con todos vostedes.